El convenio firmado esta mañana entre José Luis Baltar y el presidente de la Federación Gallega de Municipios y Provincias, Carlos Antonio Fernández Castro, permitirá la renovación de una colaboración de 12.000 euros para los cursos formativos que la Diputación desarrolla para funcionarios públicos de toda la provincia. Los cursos que o plan de AFEGAM van a desenvolverse dentro de este plan contan con un total de 782 plazas e abordan unha serie de temas. Xa falamos da informática xa máis avanzada, do protocolo, dos procedimentos administrativos, da xestión de nóminas, da protección civil, dos delitos ambientais e da planificación estratégica. Al término de la firma del convenio, el presidente de la Diputación y presidente provincial del PP se refirió al Congreso Nacional de su partido. Baltar cree que hay que pasar página y ponerse a trabajar. Modificaron os estatutos en algunos artículos, estamos esperando que nos chegue o texto refundido porque aproban salir as modificacións e incorpóranse, pero ahora hai que facer a modificación dos estatutos, dos artículos, os que atañe cada unha das cousas que xeron ali, remitiranos para polos en práctica. Aprobouse tanto a ponencia política como a económica e ahora xa se nos van a trasladar despois das modificacións que se fixeron para pôr en marcha o tema. E ahora a traballar. José Luis Baltar tamén volvió a referirse a su situación personal dentro del partido. Eu non son nunca dos que abandono barco cando pode haber problemas e pode estar nunha situación o partido pues que necesita do apoio de todos. E ese é o único que condiciona o meu posicionamento neste momento. É o único condicionamento que hai. Que cando o partido pues necesita do apoio de todos, eu non son o primeiro que escapo cando vexo que mellor as cousas non van ben. Entonces, eu estou aquí a disposición do partido, pero tamén ben entendido que se o partido lle parece que as cousas melloran sustituíndome a min, desde logo non ten máis que facerme ou darmo a entender da maneira máis sencilla, o vou acoller no primeiro momento e desde logo o vou aceptar.